eh, ahora que estás pasando as follas deste de libro, xa veixo que é eh, banda diseñada, acabas de decirme hace un naquiño que íbamos a traer unha novela ilustrada, eh, sobre todo con bueno, algo que xa eh, coñecemos. Unha obra moi coñecida, uh -huh. que Fariña. Non é, realmente non é unha novela ilustrada, sino, eh, a ver, Fariña non foi escrito como novela, foi no, escrito foi como como, guión, como de unha serie non, foi escrito bueno, realmente él, él el el escribiu con... como un documental jornalístico, mm, digamos, mm. non, sobre o narcotráfico en Galicia, de aí si sí, houve unha serie e tal. Entonces eh, eh nesta edición, por exemplo, que que a adaptación gráfica da obra Fariña de Nacho Cartero por Luis Bustos, que ilustrador, eh hai unha cousa porque Nacho Cartero fai un un epílogo final. Uh -huh e di que, digo porque nos pode pasar a moitos, que sexamos pouco coñecedores eh, deste tipo de, de arte, do que é a novela gráfica en sí, e di que o mellor que el igual sempre pensou, tirou máis hacia a novela, pensaba nesto, e se dou conta, con, pues precisamente con esta adaptación de Fariña, de que o xornalismo debería tirar moito tamén desta arte para, para presentar as súas as as súas historias. e o tema xa coñecemos uh -huh. e a chama chamaba atención pois pues, as cores que utiliza, porque se si te das conta en toda a obra é branco, o negro, negro e, e vermello, non hai uh -huh. máis cores, pero é suficientemente chamativa, non? Uh -huh. Así que a historia bueno, xa coñecemos e min gustame moito como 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 escribe Nacho Nacho Carretero e eh, creo que está sempre moi ben documentado en todo o que o que fai. E ademais bueno, é moi pues é moi bo, é moi bo o bon. do libro e quedou contento co traballo, sí, así que é un é moi bo, moi bo xornalista co que creo que si lle gustou como como está a banda deseñada da súa fariña, eh, merece a pena vela, eh, o, o pouco que que de ollo que lle botei. A min tamén chamame moito a atención ademais aparecen personaxes mm, eh personaxes, claro. aparecen os personaxes que aparecen na novela, novela no, pero no, novela, no, no bueno, ver, bueno, bueno, volvemos ao mismo, pero... mesmo, pero pero personaxes que xa verán vostedes que que é iso, os bueno, da, os da, da realidade, os que estaban en en Fariña. Así que outra forma de ler e de ver esta obra Fariña.